Moi boas, estamos aquí en Vilalba, no Muíño do Rañedo, e entrevisto a unha persoa moi interesante que hoxe fixo, xunto con Minia del Río, unha experiencia de cata consciente de queixo San Simón, que é Estela de Alma Enco. Alma. Moi boas, Estela. Dime, que fas? Contoche, eu son entrenadora personal dende fai máis de 20 anos, son profesora de yoga certificada e aparte son coach de mindfulness, xestión emocional e psicología positiva. Dixéchesme antes que traballabas sobre todo pola zona do Barbanza, non? Correcto, Barbanza, Muros e Noia. Agora estou moi enfocada en Outes, que é onde teño a miña residencia e onde dou a maioría das clases de yoga, pero tamén fago sesións online e trasladome a outros centros que me poden ceder os seus espacios. Dame algún exemplo de como se pode traballar a psicoloxía positiva. Traballase sempre dende dentro a fora, vale? Temos que traballar o noso interior, vale? Cambiar o noso diálogo interno primeiro hacia nós mesmos e logo cambiálo hacia os demais. Curioso, ese sería un principio do hermetismo. Por exemplo, pero ao final vemos que todo o que pasa fora é un reflexo do que nós temos no noso interior. Entón, pois é mellor velo sempre que se cambiamos nos mesmos, podemos descubrir cousas nos demais que igual non nos resultan tan dañinas e tan ofensivas ás veces. Entendo. Dime como encadras dentro do teu traballo a experiencia de hoxe dunha cata consciente de queixo. Vale, está encadrado no ámbito do mindfulness, da consciencia plena e da atención plena. Ao final, cando facemos o noso día a día, durante 12 horas polo menos ao día, imos casi sempre en piloto automático, vale? Entón, descubrir estas maneiras de facer as cousas con plena consciencia, un acto tan cotidiano e tan habitual en nós como é comer, pero disfrutando do que comemos, buscando esos sentidos e analizando todo o que vemos, todo o que sentimos, unimos, escoitamos dentro dese alimento e que vai a xerar un beneficio no noso interior. Ben, lémbranos, por favor, primeiro, como te chamas, como se chama o teu proxecto e como poden contactar contigo. Vale, pois o meu nome é Estela García, aparezo así nas redes sociais. O meu proxecto chamase Alma Genco, de letreo, por se fai falta, H-E-N de Navarra, K-O, Genco na tradición japonesa, é un proceso de evolución, un proceso de transformación que non ten volta atrás. E nas redes sociais estou como Alma Genco Estela García e poden atopar, senón tamén por mail, en almagenco@gmail.com. Moi ben, pois eu animo vos a que se tedes interese os que vivides pola zona do Barbanza ou de Santiago, que non vos queda moi lonxe, que a contactedes. O que vin que fai na cata consciente moi interesante e iso un petisco de como ela vos pode axudar. Moitas grazas, Estela. Gracias a ti.